Daquelas que cantan as pombas e as flores, todos din que teñen alma de muller. Pois eu que nas canto, virxe da paloma, ai, de que as terei? Estes versos escribinos ao redor de 1870 para encabezar o meu libro Follas Novas. 17 anos despois de ter publicado Cantares Gallegos, os dous libros que consolidaron o rexurdimento de Galicia, da súa lingua, da súa literatura. Adiquei a miña vida e todos os meus esforzos a reivindicar os dereitos das mulleres e os dereitos da nosa lingua nuns tempos especialmente difíciles. Nos meus poemas solidaricéme coa xente traballadora do país, cos labregos e mariñeiros. Quixen ser a súa voz, aínda que eles non me lesen, e quixen facelo na lingua de noso, en galego. Critiquei a injustiza, la hemera migración que deixou a Galicia sen homes, e, sobre todo, solidaricéme coas mulleres, as que a sociedade tivo silenciadas e apartadas da vida social e cultural. Delles voz nunha época en que non nos era permitido decir o que sabíamos e o que sentíamos. Por iso, fui unha pioneira da literatura en galego e do feminismo.